Era unha vez o home. As conquistas do Islán. O Imperio Romano, estendido por todo o Mediterráneo, chegaba a tomar do norte. O xigante farto de riquezas, enfastiado de gloria, ía a adormecer. Posuía unha rede de vías entupida, grandes monumentos, acuedutos, templos, teatros, circos, arcos de triunfo, pero tivo 22 emperadores en menos de 50 anos. Constantino converteuse ao cristianismo. O martirio dos cristiáns que en Roma non era máis de 30.000 ia terminar. O emperador facía de Bizancio unha capital nova e dáballe o seu nome, Constantinopla. Faría fronte ás invasións que ameazaban Europa e non faltaría quen sospeitase que non era allea a elas. Con respetos do meu amo Teodosio. Isto non é o acordado. Se pensa que me vou conformar, se vou dar un pasiño cos meus homes ata Bizancio, Escoita, non crees que é mellor ir cara ao oeste? Parece que por ali hai riquezas e, segundo din, pouca defensa. Justiniano acababa de ser coroado emperador en Constantinopla. Nas fronteiras loitábase contra Persia e as murallas da cidade triplicáronse. Justiniano, home ambicioso, queríalle devolver o esplendor ao imperio. Nica! Señor, o pobo sublévase, non podemos facer nada para contelo. A turba franqueou a cancela de palacio e os soldados non fan uso das armas. Justiniano tiña un problema grande. Acaso non deba unha muller aconsellar valor aos cobardes? Ti podes fuxir, César, mais para min a púrpura é o sudario máis fermoso. Señora, unha pequena suxestión. O general Belisario. Que se encargue o general Belisario. Moi honrado, señora, estou ás túas ordes. Pero a onde van? Ei, agardade! Todos adiante, cargade! O ataque! Justiniano tiña grandes proxectos e para podelos realizar negociou a paz con Persia a cambio de 2.000 libras de ouro anuais que, como sempre, pagaría o pobo. Dixen 2 sacos para impostos, non moistes? Aquí están. Viña, traédemos. Ben, moi ben. Perfecta. Cincocentas naves dirixíronse a Cartago, Italia, Córsega, Sardeña e España. A fronte o general Belisario. Reconstrúese Santa Sofía e antes de que a cúpula volva a fundir, vamos dicir unha frase histórica. Desta vez non cae. Salomón, xa somos iguais. Desta vez non cae. Justiniano construiría edificios innumerables e fortificacións xigantescas que resistirían todos os ataques durante case 1000 anos. Os eruditos da época emprenderon unha tarefa monumental, pero como de costume a emperatriz Teodora non estaba de acordo. Ai, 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 ai! A obra principal do reinado de Justiniano foi o código que leva o seu nome e que serviu de base á legislación occidental. Ao morrer Justiniano no ano 565, o pobo estaba exhausto e a fachada frágil de grandeza e opulencia non tardaría en agretarse. Dalí a poucos anos nacía un neno pobre, Mahomet. No século II antes da nosa era, os partos, tribo escita, arrincaran a Persia das mans dos herdeiros de Alexandre o Grande.
Despois as frechas dos xinetes partos faríanlles moito dano ás lexións romanas. Mentres Bizancio loitaba por consolidar o seu imperio no ano 532, Persia tiña como soberano a Cosroes I, da dinastía gloriosa dos Sasánidas. Os tributos que pagaba Bizancio fortalecían a Cosroes, que foi quen desenfrontar aos hunos despois de restablecer no leste as fronteiras de Darío o Grande. O monarca dispoñíase a reparar as injustizas causadas por un axitador, Mazdak, que predicara con éxito a comunidade de bens e de mulleres. O rei fixo devolver a uns e outras aos propietarios lexítimos. Queridinho. O que ás veces non deixaba de ser un problema. Resolto este asunto había cousas máis serias, a guerra con Bizancio. No 590, axudado por Mauricio, emperador de Bizancio, o mozo Cosroes II recuperara o trono. Naquel momento Mahomet tiña 20 anos, pero aínda non era ninguén. Este mangallón negas a pagar os impostos. Nunca! Vos levade todo isto. Cosroes II facíase chamar con toda a modestia un home inmortal entre os deuses e un deus próspero entre os homes. O que se ergue co sol e dá á noite os seus ollos. Iso non lle impediu amasar tesouros fabulosos, oprimir o seu pobo, nin tampouco declarar no ano 610 a Guerra Santa contra Bizancio. Cosroes, dono de toda a terra, o noso infame servidor Heraclio, rei de Bizancio. Ti afirmas ter confianza en Deus, daquela porque non salvou das miñas tropas Cesarea, Xerusalén, Alexandría... Di, por qué? E se eu quixese, non crees que por riba destruiría tamén Constantinopla? E se eu quixese, non crees que por riba destruiría tamén Constantinopla? Pobo de Bizancio, acabo de tomar unha decisión grave. Declaro a Guerra Santa contra Persia. Ano 622, unha guerra máis entre os dous imperios que os vai levar ao esgotamento. O 622 é tamén o ano da Éxida. Pero a quen lle importa? Cosroes é derrotado. Sáciate do ouro que amaches máis ca nada no mundo. É morto a mans dos seus. No ano 630, o emperador Heraclio levou persoalmente a Xerusalén a cruz reconquistada aos persas. Bizancio vitoriosa está exhausta, pero nela discutíase con paixón sobre calquera cousa. Persia, asolada pola peste, estaba en ruínas. No baleiro e a desolación causados por 100 anos de guerras, ia aparecer o terceiro en discordia. E os povos, esgotados, teríanse que someter. Aceptado o Islam, pagade tributo e salvaredesvos, senón... Xa desde noviño, Mahomet sorprendía pola súa seriedade. Víeselle con frecuencia meditar afastado dos demais. Ao longo das súas moitas viaxes polo deserto, encontrara sacerdotes cristiáns que o iniciaran nos libros santos, ou tribus xudías polas que coñecera o monoteísmo. E mentres o horizonte esmorece, ela volve cara a voz daquel que a chama e mira tenramente. As súas coxas longas e firmes son como columnas. Vámolos ver de preto.
Xa está todo. Case. ¡Vamos! ¡Ay, ay! ¡Ay! Quitádeme isto, quitádeme isto. Ai, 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 sacádeme de aquí. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 dame todo voltas, que pasou? Ai, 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 ai. Veña, veña, adiante. Veña, veña, adiante co rabaño. Apurade, apurade, veña. Que estás facendo con esas ovellas? Apartas das miñas. Sabes de sobra que ese rabaño non é teu, é noso. Esas ovellas son nosas. Que dis? Oh, son miñas. Non é verdade. As miñas levan un lazo no pescozo. Coidadiño, Non serás por casualidade un ladrón de gando. Corre, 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 veña, veña, corre, corre máis. Oh! ¿Qué pasa aí? Seguídeme. Queren nos roubar as ovellas. Ai, sí. Vide por aquí. Que as collan se poden. Detédevos. A presenza de Mahomet e da súa numerosa caravana intimidaba os bandidos. Quixo nos roubar metendo as súas ovellas entre as nosas. É fácil comprobalo. As nosas levan todas un lazo no pescozo. Créote. Seguido o voso camiño. Antes de que Mahomet unificase a fe no Islán, os povos árabes adoraban numerosos ídolos. Árbores, mananciais, estrelas, pedras... Só na Meca había 365. E vólvese cara a voz daquel que a chama e miro, miro, ai, e miro tenramente. As súas coxas longas e firmes son como columnas. Pola miña protección. Cheguei á medianoite, a hora na que as pléiades semellan fitas de perlas no van do ceo. Achegadevos, mirade, fixadevos nas miñas ovellas, son unhas xoias, miradeas, non as ides a topar mellores en toda Arabia. Ela aparece co sol e brilla cando esmorecen as constelacións. Leva unha das mellores ovellas. Sobre o lombo caíanlle uns rizos espesos e escuros, acios de dátiles nas ramas das palmeiras, que fermosa estaba oculta tra lo veo e que ben guardada baixo a súa tenda. Con todo acolleume. Gustaralle. Entón ela vólvese cara a voz daquel que a chama e miro tenramente. As súas coxas longas e firmes como columnas dun templo grego. Moi ben. Temos que mercar gran. Agarda, mira quen está aí. Levo. Xa é teu. Pero faltan 2 moedas. Aí
Ainda faltan dúas. Non, devólveme o diñeiro. Xefe, aquí hai un que non está contento. Que pasa? Ou pagas ou vas Non agarda, amigo, xa vou. Ei, cuidado, detrás de ti. Oi. Mire todos, están atacando ao xefe. Collede eses dous. Ama a teu irmán como a ti mesmo. Vamos empezar por ese, é o máis perigoso. Outros compañeiros compensaránme pola Vincor, perda de... uns bandidos están lapidando un home xusto. Témolo que defender. Meus amigos, son o apóstolo de Deus, enviado por el aos homes. Crede en Deus e na miña misión, e il a vos conceder o paraíso eterno. Abandonade os ídolos e convertédevos. Dicide comigo. Alá é o único Deus. Alá é o único Deus. E Mahomet é o seu profeta. E Mahomet é o seu profeta. Mahomet predica a rebelión entre os pobres, quere destruir os nosos deuses, impoñer unha religión nova da que pretende ser o profeta. Quere impedir o comercio honesto alegando toda clase de parvadas. Pero iso é indigno, é inadmisible. Chipiti, chipiti, chipiti. Teño unha idea. Oíno todo, prepáranlle unha emboscada, témolo que avisar. Debes marchar o antes posible. Ten razón, é extremadamente grave. Sí, tens que marchar. Xa deben estar en camiño e son moi perigosos. Ano 622, a Éxira, a fuxida de Mahomet da Meca que marcaría o ano cero da era musulmá. Medina, onde Mahomet atopou o refuxio. Apareceu entre dous pregos do seu veo. Para aquelas almas sinxelas, Mahomet ditou unha relixión sinxela. O mundo é un froito saboroso e fresco. Deus emprestóuvolo para ver como gozades del. Deus dixo: lembrádevos de min e eu heime lembrar de vos. Non hai ningún só de vos que non teña o seu sitio sinalado por Deus no lume ou no paraíso. Non, meus amigos, é cara a Meca, cara onde debedes rezar. Alto! Que desleixo é ese? Teste que lavar. Só é un pouco de pó, home. Ben, Lávate 3 veces.
Os inimigos que Mahomet tiña na Meca non renunciaban a librarse del. Adiante! Envían contra Medina unha tropa forte e numerosa. Pero Medina tamén conta con guerreiros valentes. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ataque! A sorte do combate tarda moito en decidirse. De súpeto... ¡Agardade, cobardes! ¡Agardade! ¡Ei! Ata ese momento, o culto do Islam descansaba sobre 5 piares: a fe de Alá, a oración, o xaxún, a peregrinación e a esmola. Pronto habería outro precepto: a guerra santa. Alá é grande, cabaleiros de Deus, o paraíso está diante de vós. Había uns anos eran poucos. Cando morre Mahomet no ano 632, son xa 100.000. Pronto serán millóns e os seus éxitos fulminantes. O poder do Islam esténdese, e o imperio de Bizancio, esgotado por un século de guerras, non é quen de reaccionar. E o mesmo sucede co imperio persa. ¿Dónde vas? Os povos empobrecidos polos impostos, perseguidos ás veces pola súa fe, viron os invasores a liberación. Ano 649, Chipre. 651, Tiflis e Armenia. 654, Rodas. No 674, cércase Constantinopla. Pero os asaltantes toparon con problemas. No 677 tivéronse que repregar. Ano 698, Cartago. 711, conquista de África do Norte. No 715 chegaron ata Narbona. No 717 a totalidade de España. No 720 a Galia. No 732 as portas de Poitiers. Xusto un século despois da morte de Mahomet e mailo fracaso de Poitiers, o balance é espectacular e o territorio conquistado máis grande que a Europa vai desde a India ao Atlántico. Dixo Lamartine, se a grandiosidade do proxecto, a escaseza dos medios e a inmensidade dos resultados son debidas ao enxeño do home, quen se atreverá a comparar a Mahomet con calquera outro grande home da historia?